A diversidade de cores caracteriza a mostra Contrastes, que permanecerá exposta nas paredes da Casa Consistorial de Ribeira ata o 28 de abril. Componse dunha escolma de preto de 40 pinturas de Xosé Luís Beiras Manteiga. Podedes ver que é un artista moi versátil, porque hoxe atopámonos ante unha obra que se chama Contrastes, unha obra recente e, dende logo, unha obra moi colorida que encaixa moi ben co día de hoxe, con esta tempada de sol e luz que estamos a pasar. E, sin embargo, pois temos visto outras obras del que nada tiñan que ver, como foi aquela de negro sobre blanco, se mal non recordo, e que, polo tanto, era prácticamente pois todo o contrario. Así que eu creo que esta é unha obra que se presta moi ben, non só para a época de Entroido, que tamén pois nos transmite esa diversión, esa alegría que transmite o Entroido, sino tamén para esta época primaveral na que estamos vivindo, que dende logo pois anima moito que son as paredes desta Casa do Concello. O seu autor explicou que a mostra divídese en dous bloques, un sobre paisaxes da Provenza francesa, que se representan por duplicado, contrapoñendo as cores frías coas cálidas. A exposición complétase cunha escolma de espidos que se caracterizan tamén polo seu colorido. Unha parte da obra, que é a dos paisaxes, que trata de Occitania e Provenza en Francia, nos basamos en eso, o tema, é obra recente desde o ano 20, 21, 22, os 3 últimos anos. Os que teñen algún marco é que estiveron expostos en Francia este verano pasado nunha retrospectiva de 50 anos de pintura miña. E os demais, estes desnudos, que hai algúns que tamén son feitos no 2021 e 2022, outros no 16, porque se escolleu así rápido e non... O único que fixemos é escoller que foran horizontales, sobre todo, 2 ou 3 para cortar un pouco, non?